nos últimos anos da República a vida, desde un punto de vista socioeconómico, na zona tanto de Noia como de Losame, tamén na zona de Boiro e na de Porto do Son, había varios factores fundamentais que explicaban un pouco isto. Non había unha poboación, unha mínima parte da poboación que traballaba, ben sea nas minas, ben sea na parte da agricultura e no campo, que esa xente estaba naquela época moi comprometida ca República, porque normalmente naquela época, ao contrario do que se pode pensar agora, a xente estaba sindicada. Mais que por cuestións ideolóxicas, pois, baixo o meu punto de vista, e falando de Boiro, o que influye realmente pois, é a gran crisis generada a partir do crack do 29 en Estados Unidos, que afecta pois, en gran medida a todos os países occidentais, non? Afecta sobre todo as democracias máis evolucionadas, as economías máis evolucionadas, Estados Unidos, México, Uruguai, Argentina, e afecta a países como Galicia, países como España, que ven pechadas as fronteiras á emigración desos países, que eran tradicionais receptores de man de obra. Daquela tiña os vermes o millo, e viñan os barcos co millo para despois aquí repartilo, para aquí darlle á xente. E cosían o millo, e despois repartían o pan na calle, iba a xente, e cada un daba cada un seu pedacinho de pan para comer aquel pan de millo que andaba arroz cos vermes. Eu traballei moito. Traballei xa de pequena. Iba a pelea con miña nai, con meu irmán e con papá. Compraba os cerverechos, os lingueirons, os mexiños, o que podíamos para vender, para poder comer. Non tiñamos unha sábana para as camas. Todo rompido, que non valía nada para nada. Jardei eu 3 ou 4 sábanas jardadas por si nos daba dolor ou enfermaba alguén, ter para traer o médico a casa. Eu sofri moito, padeci moito, e pasei nas putas, meu fillo. Eu pasei nas moi putas. Apenas había, non comíamos unha pan de broa, e apenas as ratas, mover o mínimo corrochiño para poder sobrevivir. É daquela, as mulleres, xa casadas e solteiras, pasaba usted pola calle, e a muller á porta desta casa estaba unha. Que estaba facendo? Tiña outra posta de rodillas ao pé dela, e a que estaba sentada pola parte de atrás, sacándolle pioliños da cabeza. E os rapaziños iban para a escola, e chegaban á casiña junto aos pais cheos de pellos tamén, que escollir dos outros rapazes que andaban na escola. Ai, daquela que non volva máis. As minas de San Fins, durante a época de maior esplendor, chegaron a traballar ali máis de 300 persoas. A parte dos traballadores, había traballadores que eran empregados das minas, industrias galegas, logo había traballadores que iban pola súa conta, e logo había xente que iba a roubacha, que iba de toda a comarca a roubar o mineral. O mineral, o wolfram, era moi importante durante esa época para vender, para facer aleacións, pero, sobre todo, a época de maior esplendor é unha vez que acaba a Guerra Civil, que comeza a Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial comeza no ano 39 ata no 45, e o feito de que España, digamos, desde un punto de vista político, salía con Hitler e salía con Mussolini, dá lugar a un reverdecer. Entón, aí nace a era do Wolfram, non? O ouro negro. O feito de que logo no ano 40, en Endaya, en xaneiro do 40, se entreviste Franco con Hitler, iso dá lugar tamén a que chegan un acordo por o cual, a cambio do que lle debe Franco a Hitler por os avións que lle mandou e os acordados que lle mandou para atravesar as tropas de Marruecos a Andalucía e logo por tomar, sobre todo, a zona do País Vasco, Franco lle dá a cambio moito mineral. E o mineral, o wolfram, era imprescindible para as tropas alemanas para facer cañóns,
porque os cañóns que tiñan os alemáns, digamos que co uso instalaban en cantidades industriais. E pouco a pouco, a través de un sistema de barcos, o mineral, o wolfram, o levan desde Lousame a diferentes portos, por exemplo, a Vila García, e algúns van en tren e os levan a Alemania. Eu as minas de San Fins recordo moito que foi moita xente a traballar a elas para poderem comer unha colla, senón morrían ca fame. Recordo, para iso hai moitos aniños xa que foi, eu agora, pois, non recordo ni se recordo algo, porque me vou lá acordando de ti demais, non? As minas de San Fins, dali, había moita xente empleada para un potacón, Hasta 500 metros de profundidade, con unhas luces de carburo. Con unhas luces de carburo, pois chegábamos ata quinta, dependía. Outras veces íbamos a roubar o mineral aos mineiros, porque das minas vellas podíase pasar á mina nova. E cando os mineiros botaban as pejas, as bombas, con todo o fume, con todo, pois nós entrábamos a quitallo antes de que chegaran eles. E se nos collían, pois nada, subíanos no ascensor e levábanos a unha chacarita que tiñan ali, unha cárcel que tiñan ali, pero chutábanos. Pero como dato anecdótico é que cando os americanos se enteran das cantidades de wolfram que van de España para Alemania, amenaza con bloquear a España, entón Franco suspende, desde o punto de vista legal, as exportacións de wolfram desde San Fins ata Alemania, pero se fan ilegalmente a través dos portos Pirineos, de Canfrán sobre todo, e ali se fan o trasvase de wolfram e os pagos. É dicir, que hai un mercado negro, que se chamou aquí o extraperlo, e moita xente chega un momento que vivía xa aquí do extraperlo. Moita xente, gracias ao wolfram, pudo comprar casas en Noia. Hoxe un día ainda se fala de moitos comerciantes de Noia que teñen casas no casco histórico e que as compraron gracias aos cartos que se ganou na época de wolfram, porque os precios subiron en cantidades industriales. Estábamos, marchamos, mi hermano, mi padre, mi hermano, meu irmán e máis eu, anduemos buscando en baixo en Quinta para buscar un sitio onde lavar terra para sacar wolfram. E cando estábamos buscando un burato, pois foi que encontramos unha volta chea de wolfram. Ca alegría que tuvemos, a xente que estaba ali, todos quedaron, a xente quedou, hasta dicía moito, esta era miña, esta era miña, esta era do outro, pero nós marchamos con ela, trouxémosla, vendémoslo. Aí foi onde fixamos os cartiños para facer a casa. Cando chegamos á casa, a miña nai asustouse ao ver tantos cartiños na man. Ai, sí. Ai, fun unhas cuantas veces ali, á terra, e máis a remexer, a roubar ali. Íbamos todos. Non iba eu solo, iban a moreas. A 30 pesos o kilo de wolfram. Tiña que estar chegado todo o día. Había quen tiña suerte. É como que lhe toca a lotería, xogan todo, pero non lle toca a todos. Xogamos todos, españoles, pero non nos toca a todos. Porque cando baixaba a Guardia Civil abaixo ou o vigilante, pois agachábamos todo o que tiñamos, para que non nos lo quitaran. Tiña moita xente de toda a comarca, a xente, había incluso ali nas minas de San Fins, era unha especie de cidade, había comercios, había incluso fondas, había casas que daban alimento e pensión a xente que viña de todas as partes. E tamén, debido á gran cantidad de xente que había e a roubacha, pois ali puxeron un destacamento má Guardia Civil, porque a veces o maquis, é dicir, aqueles republicanos, algúns mineiros, que quedaran nos montes de Lousame, teñen atacado as minas, quedarse co salario, e logo ese destacamento militar protexía as instalacións, pero tamén ten matado a varias, sobre todo matou unha muller de Cruído, e logo matou a varias persoas por aquela época, exercendo unha labor de represión e de vigilancia. Son famosos na historia de Lousame dous nomes, a Ríos, que matou nun día a 3 persoas nunha aldea de Marselle, e un tal Marelo, que era un guardia civil, un sanguinario, que matou a varios tamén e violou a moita xente, e que na memoria de Lousame ese nome sempre vai asociado
os 4 xinetes do Apocalipse. Hai que decir que en 1933 se produce un punto de inflexión na política local, non? E digamos que cas eleccións de novembro de 33 Juanito Somoza e toda aquela xente que o axudou, como Manuel Brión, Juan Outeiral, José Iglesias Peiteado, etc., pois estaban un pouco cansos, non, de reivindicar en balde pois todas aquelas cousas que les estimaban xustas e necesarias para o povo naquel momento. Entonces, daqueles momentos de ilusión tras a proclamación da República e ilusión en que cambiara a sociedade, non? Pois esa ilusión se torna en decepción, non? E no ano 33, como quería decir, pois esa decepción pois xa se torna en radicalización, unha certa radicalización. Ai, non me acordo, eso sí que non me acordo. Votei no ano, as últimas votacións que acordo eu na miña juventud foi no ano 36, pero eu non votei, eu non tiña voto daquela, non tiñan as mulleres tampouco, daquela non tiñan mulleres. Pero acordo o que se falaban, do que se falaban. Moito viva xa a República, pero da miseria non salíamos. Viva a República, viva nada, mira. Acórdome de cando se instalou a República. Isto eran 2 días sin vir os coches de línea, que era chamaban de García Marcía, un autobús blanco. E despois, cando veu rodeado todo por arriba, tamén tiña barandas, que viña xente tamén arriba dos techos. E tiña barandas, e viña rodeado de mimosas e tochos en flor, moi bonito, non? A xente viva a República, por aí sentados arriba no techo do autobús. Pois esa decepción pois xa se torna en radicalización, unha certa radicalización, non? Que se vai a mostrar pois na rotura das prácticamente todas as urnas que había establecidas nos colexios electorais boirenses. Eran 11 urnas que había, quero recordar, e se romperon 8 ou 9, non? Unha pataleta, unha demostración de rabia porque non conseguirán nada pois a través dos medios que utilizarán hasta ese momento, non? E despois acórdome do ano 33. O ano 33 foi cando, non sei, unha locura de a xente de pouca, deronselle como perdían as eleccións ás esquerdas, deronselle por romper as urnas, non? Entonces, as urnas de vidrio, creo que era garrafóns estos de cristal. Entón romperon as urnas, apagaron as luces, romperon as urnas, ciscaron todo. Eu que repetir as eleccións. Ao final, o meu pai opuxo a eso, dixo, eso non se pode facer, non se debe facer, pero había exaltados que si o fixeron, non? Esas eleccións se repiten e se produce pois graves enfrentamentos entre un grupo de pistoleiros que a dereita contratara en Santiago
e os socialistas, interventores socialistas de aquí de Boiro. Ese enfrentamento acaba ca intervención da Garda Civil, que fire de gravedade a un dos socialistas e detén a todos. Había unha italiana que estaba casada con unha líder que vivía ali ao lado da casa, tiña un bar, chamabanlle Doña Clara. Entonces Doña Clara veu pola porta de atrás da nosa casa, tiña porta á carretera, a máis porta ao Camiño Vello. E veu pola porta do Camiño Vello: Don Juan, no salga mañana a la calle, no salga de casa mañana. ¿Pero por qué, Doña Clara? Yo no lo puedo decir, Don Juan. Falaba un idioma, un castellano italianizado, ¿no? Yo no se lo puedo decir, Don Juan, pero no salga mañana. No, papá quedou mosca, ¿no? De eso no vine eu, claro, pero sei, non por referencia. Entonces, de noite, a mañán, levantouse e foi polo ventano do fallado, e polo corrucho do ventano do fallado mirou e veu aos tipos detrás dos árboles ali aguardando. Era unha... debía ser no otoño ou no inverno, que era unha noite de moito frío. Entonces, os homes mortos aí aguardando, como non salía, entón meteronse no café para tomar café. Entón aproveitar que naquele momento chegaran algúns, os homes que iban a representar nas mesas aos republicanos. Entonces os homes xuntáronse ali e papá saleu. Entonces entraron no café onde estaban tomando café o tonto, e sacaronnos a patadas. E os outros a tiro limpo polo aire, algún ainda está correndo, creo que chegou a Bonqueiro. Entonces intervino a Guardia Civil a tiro tamén. Houve un que era pariente noso, Jesús de San Ramón se chamaba, que se asomou a ventana, que era o que pasa. Entonces meteronlle un tiro nun ollo e saleulle por atrás e non morreu. Bueno, aprenderon a todo o mundo. Son sometidos a Consello de Guerra e Juanito Somoza é o único que é condenado por insulto á Forza Armada, 4 anos e un día. A partir de aí, desa situación, dese shock que se produce nas eleccións de novembro do 33, a situación en Boiro se fai moito máis tensa, moito máis crispada, e a partir de aí Juanito encabeza a lista de persoas a eliminar, digamos, da vida pública local e comarcal, que era un home que tiña máis trascendencia que o ámbito local. E, desde aquel momento, a dereita se marca como objetivo o sacar do medio a Juan Somoza Rebollido. Meu pai era o alcalde de Boiro en aquel entonces. Había habido unhas eleccións, creo que as primeiras eleccións democráticas que se fixeron en Boiro para nombrar alcalde, para nombrar ayuntamiento, digamos. El saleu alcalde. Cando estuera preso, cando as segundas eleccións da República no ano 36, en febreiro, 16 de febreiro de 1936, ele estaba preso. E cando ganaron as esquerdas, digamos, o Frente Popular que lle chamaban, entón fixeron unha amnistía a todos os presos políticos. Pero resulta que a amnistía non collía máis que desde as eleccións.
No, desde un movimiento que houveron Asturias. Houveron Asturias un movimiento, unha sublevación, colleron hasta ese movimiento, pues, pero papá fora antes porque fora por as eleccións. Eu viña da cárcel da Coruña. Iso sabía mellor mi irmán que se acorda máis. Pero parece-me que Padriño viña da cárcel desa. Si, home, viña da cárcel Padriño de votar unha temporada, non sei que tempo. Non sei, votou 3 meses e canto tempo votou na cárcel. Despois andei cantaban así. Foron homens e mulleres, pensa que foron fillos. Para darlle libertad a tantos que hai no presidios. O camarada Juanito, porque falou a verdade. Hai 3 anos que está preso, deron Dios libertad. Iso sí que me acordo. Juanito aproveitou, como tantos outros presos políticos, a amnistía concedida polo goberno saído das eleccións da Fronte Popular, non? O goberno da esquerda republicana. Saiu do cárcere, como saíron tantos outros, pero todas aquelas persoas de aquí de Boiro que non tiñan en estima, pois moveron os seus fíos, as súas influencias, que eran moitas, para que a Juanito non lle tocara esa amnistía, non? Aducindo que Juanito non estaba en prisión polos feitos de outubro, senón que por unha causa anterior a eses feitos, non? Entonces, Juanito, despois de estar uns meses na alcaldía, 3 ou 4 meses na alcaldía, ten que marchar a Madrid para xestionar unha serie de asuntos relacionados co municipio e, de paso, pois, tamén xestionar a súa ampliación da amnistía á súa causa, non? Chegou a orde de detenerlo. A Guardia Civil foi a detenerlo e dixo, mira, que yo abandono esto, que se hace responsable de esto. La Guardia Civil, bueno, de cualquier manera no se mueva de aquí, porque tenemos esa orden, lamentablemente, tenemos que detenerlo, no sé cómo. Entonces él chamou ao gobernador, e o gobernador dice, lárgate, collo dales, e lárgate. Entonces o home veu á casa, colleu o diñeiro que tiña, colleu un sombreiro, unha chamarra que tiña, e foise caminando a Monte Travesía hasta Padrón. En Padrón colleu o tren e foi para Madrid. E ali foi que Castelao, xuntáronse todos os diputados gallegos, Castelao, don Ramón Fernández Mazo, Suárez Picallo, Beade Méndez, e todos estes homes reuníronse para no Congreso de Diputados pedir que se ampliara a amnistía hasta julio. Entonces, eso foi a gran suerte que tuvo porque o colleu o movimiento ali en Madrid. Do contrario, había que decía que yo había dicho que iban a xocar o fútbol ca cabeza dele, non? Ai, home, ese foi noso maestro da música, Juanito Xono. Que non conocía a Juanito Xono, coño, que será o jefe de Boiro. Juanito Xono. Bueno, ele era o que tocaba o acordeón para fazer as festas en Boiro cos chavales. Juanito Xono. Que lle pasou? E máis foi alcalde tamén, Tamén foi alcalde, Ele era ferreiro, era acordeonista. Tocaba o acordeón que era unha maravilla. Tocaba o acordeón que era unha maravilla. Era ferreiro. E despois puxo un negocio. Bueno, xa non se chamaron, me espera. Juanito Xono, ese era un acordeonista, non? Ese conocino a tocar, a tocar, pero eu creo que foi na Guadalupe en Rianxo. Sendo eu era un rapazón, claro, daquela era moito. Pero eu xa creo que foi antes da guerra. Pois recordo del que a xente non estaba desgustada con el, estaba contenta con el, porque os xonos en Boiro eran os que pinchaban. Que mandaban Boiro era a raza a collida dos xonos, porque eles todos teñan negocios de ferreiros e
Bella e a nai tamén daba comidas e todo iso. O papá tiña unha ideología avanzada, digamos. Non era eu sou de dereita ou de esquerda, non. El andaba aprendendo de ferreiro co señor, un que lle chamaban o Grameleiro, que tiña unha fragua en Cespón, estaba aprendendo de ferreiro. E daquela Castelao era médico, graduárase de médico, e don Ramón Fernández Mato, que era de Cespón, graduárase de médico tamén. E ejercían a medicina e non cobraban. E tiñan un cabalo cada un, de vez en cando, Castelao collía o cabalo e viña a Cespón. E ao revés, don Ramón Fernández Mato iba adiante. Pero cando viñan a Cespón, onde se reunían na fragua do Grameleiro, era o único sitio onde se reunían e falaban, daban a ler a Malatesta, a Bakunin. Papá asimilou as ideas deses dous homes, as ideas políticas dos dous homes. Papá era un pobre muchacho, ou supoño que era un pobre muchacho, que estaba aprendendo a oficio ferreiro. A Juanito Chuno arruinábano porque acababan con él, porque non podía ter nada. Padriño non podía ter nada, nin podía darlle o caldo aos pobres que non querían que lle deran, nin que lle deran a limosna a un pobre, nin que tuera amistades por xente pobre, que eles querían ser logo eles os que querían dominar, non sabes? Iso é o que che dijo ele. Acordame que unha vez diante da nosa casa, que daquela era completamente despejado. Víase a boliña pola súa situación, ás mañás cobríase de fume, tanto é así que lle chamaban os afumados da boliña, todo era unha nube de fume por encima da boliña. Entonces estaba papá falando con Castelao, amas con don Ramón Fernández Mato mismo, xunto a un pontellón que había ali. E chegou, creo que era o secretario do Ayuntamiento de Boiro, que se chamaban don Ramón Dios. E chegou ali, saludou-nos e tal, empezou a falar, no, porque se hai que industrializar Galicia, que se non sei que se non canto. Eu era chavaliño, pero deso acordo, non me acordo o que cenei onte, pero deso acordo perfecto, non? E di, hai que industrializar Galicia, que non sei que non sei canto. E di Castelao, e logo pasa que pouco industria, mira todas esas chimineras, as da Bolivia, esas son fábricas de facer o caldo. Aquí en España non había nada. Non había seguro, non había sindicatos, quedaba así un brazo, así unha perna, quedaba xa alumno de Valencia. Quedaba, non tiña nada. Non había nada formado. Antes da guerra, antes da guerra non había nada. Na República non había nada de nada. Porque vivíamos na miseria do mundo. Despois da guerra sí que empezou a evolución. Unha vez que as tropas do exército toman Boiro, cousa que sucede o 27 de xulio daquel ano 1936, pois as novas autoridades
Junta Nacional de Burgos, que eran as autoridades da zona, da denominada zona nacional, comenzan a organizar ao seu xeito toda a zona nacional, non? E en concreto os municipios. Dentro desa organización, aparte de cambiar, lóxicamente, de destituir as xestoras da Fronte Popular e poñer xente afín á dereita, organiza prácticamente todos os municipios de Galicia a Falange Española e de las Jons, que digamos que vai a pasar a ser o partido único que busca o réxime franquista. E nese partido figuran como xefes nos primeiros momentos Víctor Sieira Stone e Arturo Noal. Andaba nunha leira a sorchar o millo e vamos a defendiña da muller e timos unha ropasinha sola que está ahora aí, que non había máis. Cando nesto pasa un fulano que era veciño meu, que o home xa hai moitos anos que morreu, e pasou a correr que me fose, que me largase, que andaban aí os... como me chamaba? Non me acordo como me chamaba de mal nombre, non? Que andaban aí, e que escapásemos, que nos iban a coller, que tumba, que tal, eu non fixen caso. Non fixen caso porque eu nunca quixen ni ser rojo, ni ser blanco. Eu viña pola carretera arriba sola, eu soliña, entonces ele, viñan uns da tropa hasta ali onde os outros, os de Gasais. E vai ele e dille, sale Manuel Campaña: Pérez, este é un espía dos rojos. Así mesmo, este que lá vai é un espía dos rojos. Ao momento de me chamar espía dos rojos, plumba, xa me levan. E xa me levan para cima de vila, para a porta de Don Bernardino. A tropa. Porque ele era tamén todo. Era un tío que además de se meter en todo, era un de direitas, que non é de esquerdas. Era un dos que iba cos señoritos. Aquel se podía ir para o señorito que estaba sentado ao fresco na calle, iba. Pero para Santo aos Probos non iba, era un chivato. Como ele, outros que había así. Había, sí, como eles había chivatos. Eran chivatos, que carallo. Chegamos a Don Bernardino e estaba a Manuela, a da Barreira, mas estaba a Pepa, andai de Enrique, o guarda de tráfico, mas eu, preparado o coche xa para nos levar para Santiago para fusilar. E que máis pasou? Para fusilar. Entón, Don Bernardino así que me veu, a min con aquela xente, en a correr, que foi a casa, o estaban da casa, o saliu da casa. Foi xunto a min, e vai dicir, que le van a hacer a esta chica? Mas esta gente, que van a hacer ustedes? A esta chica la llevamos para Santiago para fusilarla. E di ele, colleu-me polo aire e di-me, mira, merexes unha patada no cu de escapares a tua nai. Eu queria mirar, señorita, eu queria mirar como eran as tropas. Xa as ves, se levaban para fusilar agora, se vai para Santiago. E por min, os outros foron para a casa, cada un para a súa casa e eu para a minha. Non nos fixeron mal a ningún dos tres, Non nos fixeron mal a ningún dos tres, non nos pegaron, non nos dixeron nada, ni nada. Pero por Don Bernardino marcharon os outros dos para a boliña e eu marchei para a nosa casa. Sí, Don Bernardino era o fillo de Don Benigno, era médico tamén, que despois creo que morreu general, ele foi a División Azul, creo que morreu, non sei se coronel ou general, creo que general. Sin embargo, todos os de Boiro que iban a Madrid, por calquera circunstancia, que estaban no servicio militar en mal sitio, por aí, unha xunta dele, nese aspecto foi un home generoso, se queres, non foi destes asesinos, moito menos. A ese Bernardino López Romero coidei eu chalés 7 anos.
as chaves eu na miña casa, e con todo, iba a abrir o chalé, iba a limpar o chalé, e despois estive con eles na Coruña unha temporada grande. Tamén era falangista? Era. Era un falangista que non era malo. Nunca fiz mal a ninguén, ese homem. Era teniente coronel, médico. Ele estuvo en Rusia, naquela, como era. Nessas cousas que era en Rusia, non sei. Ha de saber Lola tem moita acorda, acorda-se das cousas. Na División Azul? Na aviación, nessa cousa. Vinha de lá, cando veio para aquí. E despois entrou de teniente coronel. Ou xa viña de lá, teniente coronel, o que era. Era moi buena persona. Bueno, penso que Bernardino López, digamos que non tuvo tempo para prácticamente nada, porque estuvo 15 días á fronte da alcaldía, non? Presentou a dimisión, non sei se forzada polas autoridades ou de forma voluntaria, non sei por que motivo presenta a dimisión, pero de feito presentouna, e é sustituído por Guillermo Torrado, don Guillermo Torrado, non? Que ocuparía pois prácticamente a alcaldía durante esos 3 anos de guerra civil. De don Bernardino eu nunca oímos falar mal a nadie, non? Non, tanto é así que o botar do alcalde pois era un pasado. Cando penso que te fuches, negra sombra que me sombras, o pé dos meus cabezales tornas facendome mofa. Hombre, aquí en Galicia solo rendeuse todo a favor do goberno de dereitas. Por exemplo, todas as provincias, miran, a Coruña todo, a Galicia todo se rendeu. Aquí non houve un pequeniña raca na máis, pero todo só a favor do goberno, contra a República. Tamén van a Coruña e a Santiago e casualmente xente traballadores do mar, porque estaban moi radicalizados, moi, digamos, sensibilizados ca labora da República, no sentido de que a República creou pois, o matrimonio civil, as xornadas de 8 horas, as vacacións pagas, a reforma agraria. Por outra parte, a República intentou reformar a milicia, intentou reformar o ensino, impedíndolle aos cregos que deran clase, que deran os profesores, e cando, dicía, volvendo de antes, está o movimento, veñen aquí os mineiros e logo en diferentes medios de locomoción, sobre todo camións, van a Santiago e procuran por todos os medios que o golpe de Estado en Santiago non triunfe, porque en Santiago había un cuartel militar, pero ali os convencen para que vayan a Coruña e ali en Coruña enfréntanse xa co exército que matara a 2 xenerais e a masacre que fan cos mineiros é grande, algúns nos matan, outros son xusgados e posteriormente fusilados. O cabezou o golpe foi Mola, que morreu un accidente de aviación, non sei como. E depois ese general foi no que den o golpe de Estado. Depois de Mola, houve o delegado do general de golpistas en Franco. Eu non estou descontento do goberno dele, ou encanto eu estuve na era. Cando dá lugar o golpe de Estado e o fracaso, intentan entobarse. Algúns márchense para América, para Uruguai e para Argentina, alá morren.
algúns volveron, moi poucos, e outros entováronse por os montes de Lousame, de pouco a pouco, ao cabo dos anos, uns entregáronse, outros os mataron, algúns os mataron, hai casos concretos, ali en Chave, que mataron a un, outro mataron en Cabaleriza, a Falanxe de Boiro, precisamente, e outros, pois, perdéronse ao cabo do tempo, pois, foron gracias a amigos que tiñan no Concello de Noia, algún abogado, algún cacique daqui da vila, pois entregáronse a Guardia Civil e non lles pasou nada. Foron moitos, mas morreron nela tamén. Xa tuve un que era da miña quinta tamén, que se chamaba Juan, que era daqui, veciño meu, e iso tamén morreu na guerra. Na guerra tamén morreron moitos. Franco iba a sombra, non penso que... Franco sería inteligente, pero o máis inteligente era o Vila. É un home... Eu cada vez que o vexo, ainda río-me xa, cando o vexei na televisión. Vese pouca vez, pero o Vila... Porque era un home desalmado, un home sin medo, un home tanto... Quería facer a cousa ben, non lle importaba morrer. Un home duro, un home duro. Don Guillermo Torrado, é unha persona moi valorada pola xente de esquerdas, non? Porque na medida que pudo, pois opúxose a toda unha serie de execrables feitos e sucesos que se estaban producindo na localidade, non? A este respecto hai que recordar que ademais das 3 víctimas mortais que produciron as tropas do exército a súa entrada en Boiro por Goiáns e o seu percorrido hacia Escarabote, aparte desas 3 víctimas mortais, entre finais do verán e no outono daquel ano 36 se producen varios asesinatos de xente de esquerdas, non sei se 4, 5 ou 6 asesinatos cobardes e que crearon unha situación de terror entre a poboación, non? Entonces Guillermo Torrado naqueles momentos a mí me consta que axudou a salvar máis dunha vida, non? Si, eu sacaban, eu teño estado na Arousa e sentir carpil a xente que levaban para matalo, afogalo, e así afogaron algún, na Arousa, morreron algúns afogados. Había unha nogueira, na huerta aquela había unha nogueira, e allí levaban a xente a pejarle, levaban a xente a cortarle o pelo, levaban a xente a facerle o que lle daba a gana. E chegaban e xe dixen, van para a nogueira. E a min cando compraba de mi mamá, vai, a ver se cando iba para arriba, eu non sei onde iba, a ver se me chegan a levar a nogueira tamén. Esa foi. A tarde mandaron ir ao cuartel da Guardia Civil cando veu ali un guardia que pasara polo cuartel. Pasei polo cuartel e deron unha semejante golpiza que estuven como 15 días boca abaixo, que sacaronme o elástico que a piel pegaba. Eso por indicio do que comprou a finca. Que Dios castiga, era un dos homes, era unha das familias máis pudientes de Boiro, se queres, e creo que hoxe están pelando metros, non? Cortaron o pelo, cortaron en 2 veces, cortaron un día, cortaron no outro. Dixeronme que lle fose pagar ao barbeiro, non paguei eu. E me fixeron, xogaban como un xuguete nos aves. Despois eu non podía ir por ali arriba, que se metían os falangistas todos comigo. Pero mamá un día enfrentouse aos falangistas e te-vos con vosas mães. A ela deixadla. Que ela é unha rapaza e non se mete con vos para nada. Porque así que me vían iso, me dicen, arriba, pelos a crecer, que queremos cortaros outra vez. Eu así me cantaban así, minha filla morría. Beto José Caballero, pois, decir que foi capturado, permaneceu un par de meses na cadea de Santiago e unha noite de outubro foi sacado
da prisión, e pouco despois apareceu asesinado no Monte Confurco. Iso é o que podo dicir de José Caballero Rubio, un mestre xoven de 24 anos, creo que tiene. HP, xa te digo, non sabes? HP, eran as letras que levaba a señora Virginia. Non levaba máis que ese letreiro, atravesado, a frente pintada, de rojo. Foi detida, foi mallada en varias ocasións, foi humillada públicamente, pois non foi ela a única das mulleres que padeceu esa humillación, pero bueno, foi a que, digamos, que é o símbolo daqueles meses ou daqueles anos de represión brutal e desproporcionada. Pois foi paseada polas rúas de Boiro, ou pola rúa de Boiro, pois ca cabeza rapada e ca siglas UHP, que respondían a Unión ou Unidos Hermanos Proletarios, que eran digamos, era a consigna das organizacións de esquerda, pois a tuveron paseando polas rúas de Boiro a toque de tambor, non? Isto doime moito recordado, non? Doime moito recordado. Pois a Nogueira pasou, como diste, pasou a historia por ser un lugar onde se foron producidas malleiras salvaxes contra xente que durante os anos da República se manifestaran, simpatizaran ou tuveran alguna relación a favor da República ou do movimento de esquerdas, non? E é un árbore que estaba detrás do xulgado de Cima de Vila, non? E ali era onde, bueno, pois os garantes da orde pública franquista pois mallaban a xente de toda condición, mulleres, homes, chavales, non había discriminación nese sentido, non? E foron, bueno, pois moitos os que pasaron por aquela Nogueira. Por iso está un pouco instaurada na memoria de moita xente como unha árbore maldita, sin culpa. Ni por unha guerra, ni por servicio. Que libre, carajo. Pero meu pai tamén fresou San Campión. Camión Santa lá no monte, olá. Por lo visto gravo algo deso. Estaba San Campión. Estuve num bando, estou orgulhoso de contá-lo. É unha bendición del cielo, ¿no? De que de Franco durara tanto tempo, porque se non houbera durado tanto tempo, eu que sei o que habría pasado aquí, ¿no? Eu mismo tiña unha sede de venganza que non te podes imaginar, ¿no? Eu son normal, corriente e moliente, pero eu quero mellor aos pobres que aos ricos.
Non teño que lle facer. Poría tres adxetivos. Por un lado, ilusionante, por outro lado, decepcionante, especialmente para a clase obreira de esquerdas, e por outro lado, traumático, polo xeito en que finalizou o periplo da Segunda República. E vos non guardades rencor a ninguén, non, meus filliños?